Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Abrimos semana no Faladoiro nunha xornada que deixa a visita a Compostela da Secretaria de Estado de Presupostos, Marta Fernández Currás, que hoxe ofreceu un almorzo informativo no que, entre outras cousas, dixo que España xa cambiou o seu modelo económico. Bueno, Fernández Currás, que foi, como saben, conselleira de Facenda na Xunta, cargaba tamén contra as propostas de Podemos, di que as contas non saen. Hoxe o partido de Pablo Iglesias saía en defensa de Grecia e instaba o presidente Rajoy a deixar de traballar para a Alemanha despois do rifirrafe destes días que logo comentaremos entre os gobernos de Atenas e de Madrid. Outro dos nomes propios da xornada, o do presidente madrileño Ignacio González, que hoxe denunciaba unha extorsión policial en relación co seu famoso ático de Estepona. Dicía, sen embargo, que non se retira da carreira electoral. De momento, no PP gardan silencio e din que se remiten as explicacións ofrecidas por Ignacio González. Estamos tamén coñecendo detalles sobre a campaña das eleccións andaluzas, que terá lugar o día 22. Sabemos que Rajoy estará 5 veces en Andalucía apoiando o candidato do Partido Popular, Pedro Sánchez. O líder do PSOE só compartirá 2 mítines con Susana Díaz. Bueno, son cuestións estas e outras das que toca falar hoxe cos nosos convidados, a profesora da USC, Alba Nogueira. Que tal, Alba? Hola. Benvida, un prazer. O técnico de Navantia, Xavier Carro. Que tal, Xavier? Hola, que benvido, que sacando os papéis, non? Sí. Que algún traías. Algún traías, sí. E a xornalista Carla Reyes. Hola, Carla. Hola, benvida tamén. Gracias. Bueno, pois falaba unha presentación de eleccións andaluzas e falaremos delas, por suposto, pero a nós as que de verdade nos interesan son, por suposto, as eleccións municipais do día 24 de maio e, como sabedes, e como sempre, pois temos que empezar falando deses comicios, en particular de como están as cousas en Compostela. Bueno, esta semana saberemos por fin se o alcalde de Teo e covoceiro de Anova, Martiño Noriega, se presenta ou non ás primarias de Compostela Aberta para elixir o seu candidato á alcaldía de Santiago. O mellor, a Alba Nogueira, empezo por ti, lle parece excesiva a expectación mediática que hai en torno a esta decisión, non? Digo porque levamos xa días e días falando desa posibilidade, non? Podría ser Martiño ou non un bo candidato á alcaldía de Compostela. No teu caso, Alba, crees que hai demasiado interese mediático nesa candidatura? Tendo en conta que hai outras, alo menos 7 que se van presentar e que xa teñen candidatos e algunhas xa candidatura. Non, supoño que ele está intentando tamén contribuir a eso, é dicir, de feito, onte pudo decir o que opinara e non o quixo decir, e eu creo que está intentando crear esa expectación, pero bueno, a verdade é que máis ou menos o camiño cara ás próximas eleccións está prácticamente despexado, quedan cousas por rematar. Está claro, pois o Partido Popular só sabemos o cabeza de lista, no caso do PSOE sabemos aproximadamente a mitade da lista. No PSOE toda. Bueno. Coñécese xa toda. Outra cosa é que se coñezan os membros da lista, é outra cuestión da que tamén podemos falar. Pensaba que era a primeira mitade, pero bueno, sí, e despois o Benega Asambleas Abertas aproba pasado mañán tamén a lista, o segundo tramo, porque xa tiña hasta o 13, entón, pois parece que sí que das 4 ou 5 candidaturas que puideran entrar no Concello, están casi todas, menos Compostela Aberta, que ten os deberes pois bastante aínda por facer, non? Bueno, que son difíciles eses deberes, É difícil poñer de acordo a xente que tamén é moi distinta, non? No fondo. Bueno, moi distinta. No fondo, quero dicir que a marca é con algúns adheridos, non? Entonces tampouco, eu supoño que eso, aí neso, aínda que non teñan demostrado unha grande unión interna hasta agora, non lles debería costar poñerse de acordo, non? Bueno, ti en xeral lles ves futuro as mareas nestes comicios do 24? Non só falo das de Santiago, falo en xeral.
Por exemplo, en Galicia. En Galicia non, porque non, eu creo que non teñen, precisamente eu creo que o distingue tanto do BNG como do PP como do Partido Socialista, é que eu creo que os tres partidos intentan presentar unha oferta electoral para toda Galicia e con, digamos, ofrecendo o seu proxecto político para o conxunto dos galegos sin despreciar a ningún concello, decir que ese un pouco a idea que teñen os outros partidos. Parece que no caso das Mareas, como moito se calcula que pode haber unhas 20 e pico en toda Galicia, o sea que está claro que non é algo que teña que vaya a ter unha representatividade electoral moi intensa, é dicir, que pode ter algún éxito puntual, pero bueno, non é unha oferta digamos, que lle permita, o sea, eu entendo as alternativas políticas non só como alternativas electorais, entón, nesa medida, a mí me parece que calquera alternativa política debe intentar ofrecerlle ao conxunto da cidadanía o que é a súa oferta. Claro, se só seleccionas e só te interesan os cidadáns, ou só te interesan os cidadáns e algunhas vilas pois onde queres facer oposición a determinados gobernos, pois non me parece que teña o mismo alcance, evidentemente. Non sei se Carla, Xavier, compartide esa reflexión que fai Alba, Carla. No tenemos por costumbre estar de acuerdo en casi nada con Alba, pero esta vez sí que creo que comparto su análisis, ¿no? Vamos a ver, yo tengo la impresión de que en Galicia, en todo caso, la situación es particular, en el sentido de que son movimientos o casi frentes o tendencias que no tienen ninguna implantación ni estructuras, ¿no? Yo creo que lo que aportan es mucha confusión al electorado, básicamente, ¿no? Comparto también la idea de que siempre es más eficaz políticamente ofrecer pues, la misma receta más o menos para todos, ¿no? Porque en realidad las necesidades de unos ayuntamientos o de unos municipios son prácticamente las mismas en cada sitio, ¿no? Con lo cual tú lo que elaboras es un programa político general, ¿no? Luego pues con las particularidades de gestión, pero lo que se presenta es un programa político general. A mí me da la impresión de que lo que aporta es mucha confusión. Yo la verdad es que pienso en cuando tenga que ir a votar en mayo, que yo estoy empadronada en mi concello, en Ames, y no sé pues, de qué tamaño va a ser la mesa en mi aldea para recibir ese cúmulo de pues en Ames tamén pode ser grande esa mesa, que tamén... Efectivamente, moi grande, ¿no? Y no sé, conociendo pues, a la población de mi aldea, que es una aldea muy pequeñita, pues no sé, pienso en algunos electores que van a tener muy complicado decidir porque simplemente desconocen absolutamente, ¿no? Yo creo, había un periodista, no sé si fue José Luis Gómez, que decía en una tertulia que hay que editar un manual de instrucciones para las próximas municipales. Probablemente, y no solamente en mi aldea, sino que incluso también en las grandes ciudades, ¿no? Porque no sabemos quiénes son y a quiénes realmente representan, ¿no? Es decir, no sabemos quién está detrás de cada una de ellas, ¿no? A ver, yo creo que eso es un hándicap. Sí. Bueno, eu, en primer lugar, abundando un pouco no que se está dicindo, hai que ter en conta que as eleccións municipais chaman eleccións municipais e todo o mundo pensa nas alcaldías e nos concelleiros de cada concello, pero son realmente as eleccións da administración local. E a administración local tamén son as diputacións, por exemplo, non? Entón, cos concelleiros que salen elexidos dos distintos partidos xudiciais de cada provincia, pois hai unha votación de segundo grado, por decirlo así, donde se elixen os diputados provinciais e os órganos da diputación. Por lo tanto, hai uns partidos, o Partido Socialista, o Partido Popular e o BNG, que terán presencia en todo o territorio e terán tamén, polo tanto, presencia nos órganos das diputacións provinciais, pero este tipo de movimentos, pois non, porque, aínda que se chamen todos Mareas, nin siquiera entre eles están conectados, nin son a mesma marca política, non? E a Marea da Coruña, pois non ten nada que ver coa daqui, non van a ir xuntos nunha coalición de ámbito provincial ou galego, polo tanto, pois é moi probable, bueno, falta por facer todo iso e veremos a ver como o fan, non? Pero en calquera caso, pois, é bastante probable que unha parte do voto dos cidadáns quede con, bueno, unha representación un tanto coxa en este sentido, non? Despois, eu a veces teño a sensación con este tema das mareas e tal,
os nombres son moi rimbombantes e parece que canto máis pequeno é o partido, máis rimbombante é o nombre, non? Porque alguén decía que chamarle en Madrid a Izquierda Unida, pois é como o que inventou... Un oxímoron. Sí, entonces, claro, é como de inteligencia militar estas cosas, non? E claro, pues, Marea, tal, parece... Sóname isto un pouco como ahora que lle chamamos ciclogénesis explosiva, non? E non deixan de ser os temporales de toda a vida, non? Bueno, pois está ben, non? Está ben, pero está por ver, desde o meu punto de vista, está por ver quen está detrás, ou canta xente está detrás, ou que marea de votantes están detrás destas iniciativas, non? Moi loables e respetables, non digo desde ningún punto de vista de críticas aos obxectivos políticos, que son totalmente lexítimos, pero, bueno, está por ver o resultado de todo isto. Non me decides, ningún me dis se Martiño Noriega sería ou non, en todo caso, un bo candidato a alcaldía de Compostela. Rápidamente. A mí me llama la atención muchísimo la posible candidatura de Martiño Noriega, ¿no? No entiendo muy bien cuál es la motivación, es decir, es alcalde de Teo, deja de ser alcalde de Teo para optar una candidatura a ser alcalde de Santiago. No lo entiendo, no sé tampoco cómo... ¿Cómo? Mismo ser alcalde de una ciudad que de un... Bueno, pero es que lo más probable es que no sea alcalde de esta ciudad, es decir, claro, si tienes seguro ser alcalde, pues lo entiendo, pero si lo que tienes seguro es realmente, a lo mejor, como mucho optar a ser un concejal, pues no entiendo muy bien la jugada desde el punto de vista personal. Y desde el punto de vista social no entiendo, no sé hasta qué punto va a ser percibido por los habitantes de Santiago. Es decir, el hecho de que un alcalde, una persona de Teo, que bueno, es un concello limítrofe, todo lo que quieran, pero no sé cómo será percibido eso, ¿no? Pois algún día tiña que ocorrer que Alba e Carla concordaran no programa, non? O mellor este foi o tema, non? Para que concordarades. Breve, Vamos a ver, a mí non sei se vai dar ese paso, resultaríame moi contradictorio co que leva manifestando el durante 2 anos, que decía que a etapa municipal... Reiteradamente que non. Que a etapa municipal la tiña pechado, que non quere perpetuarse en cargos, e o propio Beiras tamén leva 16 anos de concelleiro ou alcalde, e a verdade é que, pois sí que perpetuarse nun cargo público e está moi alonxado de querer volver a unha vida profesional que parece que é o que decía que quería. Despois, con respecto a maniobra me parece moi arriscada, no sentido de que, bueno, xe mesmo na prensa había algún artigo de opinión e hai rumores por toda a cidade, no sentido de que o Partido Popular e o PSOE parece que teñen pois un certo acordo de deixar gobernar a lista máis votada, de maneira que, bueno, deixar e perder a alcaldía de Teo, porque eu creo que eso lle supón a perda da alcaldía de Teo para o seu sucesor, para ser concelleiro en Santiago, sí que me parece unha maniobra, nese contexto, é dicir, con esas conversas do PP e do PSOE, que non só, digamos, andan pola rúa, sino que hoxe xa vin algún xornal, non a entendo tampouco moito, non? Xavier, ahora que Yolanda Díaz está moi contenta. Me supoño que sí, non? Estará dando palmas, non pensamos. Onte fixo unhas declaracións na galega moi... Non coñezo tal acordo, desde logo. Xavier non escoitou esas conversas, e desde logo pareceríame moi mal se chegara o PSOE a aceptar esas condicións. Eu creo que... Non o vai a explicitar en público, supoño, non? Bueno, pois se non explicita en público tampouco se lle poderá atribuir así previamente ás eleccións, non? De feito, a historia do PSOE en Compostela non é esa, non? Entón non sei moi ben... Non é esa. A historia do PSOE en Compostela son pactos de goberno co BNG durante varias legislaturas. Entón, eso é así, non é cuestionable, non? E, por tanto, non me parece a min que sea xa unha aposta inteligente ou que fora unha aposta inteligente por parte do PSOE. Vamos a volver ao do pensamento militar, o da aposta inteligente e PSOE neste momento. Pode ser. En todo caso... Desde luego, preparados para repetir el pacto están, absolutamente. ¿No? Eu supoño la que sí, disposición es fantástica, vamos. Supoño que sí, vamos.
Pero, bueno, xa cousa deles, teredes que chamar aquí aos candidatos e preguntarles se van a... En todo caso, tamén me parece que a situación, conectando co que falábamos antes das mareas e de todo isto, a situación da composición dos gobernos municipais vai estar complicada, non? Especialmente nas cidades, pero en moitas vilas vai estar complicada porque vai haber unha fragmentación da esquerda importante. Bueno, isto xa o vivimos en Compostela fai 4 anos, non? Compostela, o entorno nacionalista levaba 4 candidaturas e iso deu a alcaldía a Conderroa, non? No, 4 non levaba. No. 3. No, creo que a outra vez foi a candidatura do Pobo e o BNG. Agora máis fragmentada a cousa. Se non me lembro mal. E eso sí que lle dá aire, efectivamente, ao Partido Popular, non? Niso estamos todos de acordo, non? Ahora, eu non son partidario, eu non son candidato en ningún sitio, entón podo, vamos, falo con a miña opinión, non? Eu non son partidario, desde logo, de falar de pactos antes das eleccións, non? Salvo cousas evidentes que me parece a min que, nunha cidade como Santiago, co que se viveu nesta legislatura, non vai haber ningún partido que pacte co PP, salvo que se presentara Ciudadanos e... Que pode ser que se presente tamén. Pode ser, creo que... Carla, eu non son partidario de falar... Yo soy de... Ojalá todos los partidos hicieran ese ejercicio de anunciar sus intenciones de pacto antes. Creo que realmente sería honestidad política, honestidad hacia el electorado. Es decir, yo voy a votar y quiero saber si el partido o la agrupación política por la que voto va a pactar con este o con el contrario. Lo quiero saber, porque a lo mejor eso determina mi voto. A lo mejor a mí yo no comparto esa idea y entonces no le voto. O sea, a mí me parece, desde el punto de vista democrático y de honestidad política, me parecería que los partidos todos deberían decidir con antelación con quién están dispuestos a pactar y con quién no. Sobre todo porque luego se llenan la boca de no, es que nosotros estamos a años luz ideológicamente, jamás pactaremos con fulano o con mengano porque no compartimos ideología, etcétera. Y luego lo que constatamos es que la ideología es lo de menos con tal de gobernar, ¿no? Entonces, yo creo que en unas municipales como estas la ciudadanía vota lo que vota, es decir, vota a quien le resuelve los problemas, vota a quien cree que le va a resolver los problemas, ¿no? En ese sentido, en el caso de Santiago, es paradigmático la evolución que se ha tenido. Es decir, yo creo que Agustín Hernández está en una posición que jamás hace un año hubiésemos pensado, ¿no? Hemos estado aquí en esta misma mesa hace un año diciendo esto se acabó, ¿no? Agora lle retrucades, que xa sei que estades desexando. No, pero yo estoy constatando una realidad absolutamente objetiva, ¿no? Es decir, hace un año o hace un año y medio aquí en esta mesa todos los tertulianos daban por acabada la posibilidad de que volviese a gobernar el PP. Hoy por hoy, pues esa posibilidad está encima de la mesa otra vez, ¿no? Y creo que la verdad es que el trabajo que ha hecho hasta ahora es positivo para la ciudad y veremos lo que pasa, pero creo que está en el punto de salida, vamos. A ver, retrucade xa, Xavier e Alba. Bueno, eu creo que sí, que Agustín está no mismo punto que estaba fai 9 meses, sigue sin cumplir unha sentencia fundamental. Cando Conderroa entrou de alcalde, o primeiro que fixo foi cambiar a varios funcionarios de alto nivel do Concello, que eran os que lle estorbaban para facer as que tiña pensado facer. Bueno, eses funcionarios foron a xuicio, ganaron un xuicio, teñen que ser repostos casi 300.000 euros. Teñen que ser repostos no seu posto de traballo e no seu cargo, e Agustín sigue sin cumplir esa sentencia. Por que? Pois porque Agustín formaba parte do clan que colocou a Conderroa onde o colocou e que pensaba facer as cousas que Conderroa pensaba facer. Así de sencillo. Entón, para min, mentras Agustín non cumpla con esa sentencia, está absolutamente desacreditado para falar de un futuro distinto ao que era simplemente o goberno de Conderroa e o que foi o goberno do Partido Popular de Santiago destes 4 anos. A ver, que pasa con esa sentencia? Efectivamente. A ver, Alba, ti que aportas? A ver. No, eu creo que efectivamente as axudiñas mediáticas, pois bueno, acaban colocando a xente e facéndolle unha imaxe do que non é, pero o certo é que Agustín Hernández
leva gobernando no medio do mismo marasmo administrativo este goberno durante os últimos meses, e só hai que lembrar as dúas obras que ten en marcha, que ten un lío montado monumental, tanto da Casa da Xuventude como o daqui de Carreira do Conde, feitas sin participación dos veciños, sin consultar a ninguén, da noite para mañán empezar dunha forma bastante pouco planificada, pero non só iso, é que a parte das sentencias que decía en materia de persoal, que son casi 300.000 euros que perden as arcas municipais por duplicar persoal e que ademais foi declarada ilegal, o caso é que tuvo que decirlle 4 veces o BNG que tiña que reclamar o canon da hora á empresa e que estábamos perdendo medio millóns de ingresos e non nos estaba reclamando o Concello. É dicir, que a min a desidia que implica que un Concello non lle cobre a unha compañía concesionaria medio millóns de euros no momento en que estamos, pois é bastante indicativa de como funciona o Concello. É dicir, que, bueno, bastante que desexar deixa. Outra cousa é que, bueno, que nas pantallas sale ben repeinado, pois sí, bien. Yo creo que ese es un análisis, perdona Alba, pero simplón, ¿no? No, es decir, simplón, no se trata. Son los grandes proyectos que ten arriba da mesa. Tienen el valor que tienen. Las pantallas tienen el valor que tienen y la televisión tiene el valor que tienen, nada más. Y si no, eso no está apoyado por un trabajo, no tiene ningún valor. Yo creo que en Santiago él se está jugando muchísimo, personalmente creo, y creo que además ha logrado un compromiso de inversión que se está materializando, de inversión en materia de infraestructura importante, que llevaba mucho tiempo además en la ciudad pidiéndola, ¿no? Yo creo que el trabajo que ha hecho hasta ahora ha sido absolutamente de recuperación de la imagen como ciudad, de seriedad, y creo que tiene muchísimas posibilidades ya no solamente de revalidar una mayoría, sino que incluso de revalidar una mayoría que le permita gobernar, pues no sé si con una mayoría absoluta, pero bueno, complicado unha mayoría absoluta, ¿no? Partir de donde se dejó, este ayuntamiento Currás, pues la verdad es que me parece bastante mérito. No, está claro que partir dos infernos é fácil chegar ao purgatorio, pero o problema pero é que los hay que desde el infierno todavía descienden aún más. Pero o problema é que partimos de 7 concelleiros votados por unha imputación, pero que hai unha semana tiñamos a condena de Juan de la Fuente, e hai unha semana imputaban a Reyes Leis, é dicir, que seguimos nun concello donde temos noticias xudiciais de xente que estaba na candidatura, que aclamou Feijóo e donde vimos coller como un campeón a Conde Roa cas mans deste a nosa supercandidatura, e iso escolleu no Feijóo, que non nos collimos... Sí, Agustín, claro, sí, que era o número 3 do Partido Popular. E era o conselleiro de Ordenación do Territorio que visou coa súa firma todas as cuestións inmobiliarias. Pero de verdad queréis que empecemos con el tema de las imputaciones en las listas y tal? Digo yo, porque podemos empezar e hacemos el cuento, ¿no? Hacemos agora na pausa. Repasamos as opinións que xa as coñecemos por expostas xa con anterioridade. Facemos un descansiño, na pausa falamos deso que nos queda pendente, e a volta xa eleccións andaluzas, forzas emerxentes, Podemos, Ciudadanos con moito protagonismo estes días, e Grecia, non? Que tamén hai cousas que comentar ao respecto. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe sentan connosco Xavier Carro, Carla Reyes e Alba Nogueira, falando na primeira parte das municipais aquí en Compostela, como se presentan, e agora damos unha volta a como se presenta a campaña das andaluzas. Hoxe, contraponse a presenza que terá Rajoy e a que terá Pedro Sánchez en Andalucía nesta campaña. Rajoy estará en 5 ocasións apoiando o candidato do Partido Popular, Pedro Sánchez só en 2 mítines con Susana Díaz. Supoño, Carla, que isto non sorprende, non? O raro sería que se deixara ver por alá con máis frecuencia, aínda que el dixo que estaría moi presente nesas andaluzas, pero claro, non creo que decida Pedro Sánchez, non? Estaría muy presente si le invitaban, ¿no? Si le dejaban, ¿no? Claro. Yo creo que seguramente Pedro Sánchez querría ir más,
pero evidentemente estamos en dominios de Susana Díaz y es ella la que impone las visitas, ¿no? Se pone en evidencia lo que venimos comentando desde hace ya mucho tiempo, ¿no? Esa relación donde yo creo que Susana Díaz quiere imponer ciertas distancias y que juega pues a una de cal y otra de arena, ¿no? Es decir, cuando los medios se hacen eco de ese distanciamiento y esa falta de apoyo explícito por parte de la presidenta del PSOE andaluz, que no olvidemos que es la mayor agrupación socialista española, bueno, pues se recula un poquito, recoge un poquito la cuerda y la vuelve a apretar después, ¿no? Yo creo que la situación de Pedro Sánchez es muy complicada, ¿no? Es compleja porque evidentemente el Partido Socialista está pasando por un momento de falta de unidad, lleva mucho tiempo de falta de unidad y que ya se ha convertido casi en una enfermedad endémica, ¿no? Crónica, ¿no? Por lo tanto, resolver eso lo resolvió en Madrid con un golpe de mano, pero yo creo que, claro, su capacidad para resolverlo en Andalucía es nula, ¿no? Alba, como ve estas andaluzas? Lonxe. Eu, sinceramente, a min casi o que, digamos, eu creo que pode ser máis significativo das eleccións andaluzas vistas desde aquí, porque a min o que pase non me importa especialmente, as consecuencias que poda ter para os partidos estatais, que tampouco é algo, digamos, no que me vaya a alma, pero bueno, a cuestión de se o PSOE se mantén, como decían onte a enquisa que tiña o país, no? É dicir, que máis ou menos mantén o voto, o PP se desfonda, como parece, é dicir, que casi perde a mitad do apoio que tiña, e eso era un desplome, pero bueno, descomunal. E incluso pois parece que o freo ás expectativas de Podemos con respecto ao que eran as enquisas de hai un mes, pois pode ser o mellor un pouco máis significativo, porque claro, estando situadas inmediatamente antes das municipais, sí que son unhas eleccións que van a dar unhas chaves de lectura para seguintes procesos e que todos os partidos van a intentar utilizar para decir, bueno, pues esta é a fotografía. Eu creo que tamén Susana Díaz, cando convocou as eleccións, fixa un pouco con esa intención de que esa fora a foto fixa que nos quedara de cara ás municipais, e era unha aposta arriscada, pero, bueno, o mellor lle sae ben, non? Bueno, non sei se aquí Alba e Carla o dúida, pero sí, un solo matiz que es de hoy además, ¿no? Que es esa operación EDU, creo que se llama, ¿no? Que pondrá otra vez amenaza con 100 y pico nuevas detenciones o nuevas imputaciones, ¿no? Claro, la situación es la que es desde el punto de vista político de Susana Díaz, pero tiene muchos frentes abiertos, o sea, por lo tanto yo creo que las cosas están todavía, desde el punto de vista del voto electoral, abiertas, ¿no? Moitas frontes abertas, pero capaz de facerlle fronte a todas, Xavier? Bueno, eu coñezo personalmente os dous, a Susana e a Pedro, non? E cuál te gusta? Xa pregunta Alba. Se pregunta, a min, vamos, me parece que cada un no seu sitio están estupendamente. Que bonito, que diplomático. Están estupendamente, pero bueno... Un pouco máis Susana Díaz, pero digo... No, vamos... Digo, insisto en eso, cada un no seu sitio está ben, non? A mí me parece que hai moita literatura... Como que lle pon Carla, sí, non? Como que lle pon literatura Carla, todo, non? Todo novela, non? Pero ao final as cousas son moito máis sencillas do que tal. Susana ten diante un reto moi importante que é sacar unhas eleccións adiante. As encuestas deste fin de semana, non só do país, sino que hai varias, non? E todas dicen 4 cousas, non? A primeira, que o único partido con posibilidades de encabezar un goberno vai ser o Partido Socialista e, por lo tanto, Susana Díaz, non? O segundo, que hai un desplome enorme do Partido Popular, pero que aínda así 7 de cada 10 ciudadanos siguen votando pois, ao que chaman estas mareas o bipartidismo, non? E que, por lo tanto, esa entrada como apisonadora de Podemos ou de Ciudadanos pois non é tan así, sino que é unha entrada pois
considerable, pero limitada, non? Sustituindo a Esquerda Unida, en certa medida. Que se desploma, non? Parece Pero que limitado. Sustituindo os votos que perden PP e Esquerda Unida, parece casi Sí, o trasvase que parece hai entre efectivamente que esa é a PP e cuestión. Ciudadanos e Podemos e Izquierda Claro, Unida. E isto coloca, vai a colocar despois das eleccións a Podemos nunha disyuntiva tamén moi interesante de conocer antes das eleccións xerais e antes das municipais e antes das autonómicas en Galicia se chegan a presentarse aquí, non? Que é saber como xestionan o resultado, non? Si con ese resultado van a contribuir a un goberno de esquerdas ou non, o sea, que posición van a tomar en función de como quede o mapa político en Andalucía. Parece que a Susana no mellor non necesita ni siquiera o voto de Podemos para ser presidenta da Xunta de Andalucía, pero a mellor necesita la lectura que había hecho de las últimas encuestas, necesita un pacto de goberno para ter unha maioría non ten unha maioría tan despegada dos outros aparentemente que o mellor sí que pode gobernar en minoría e con un parlamento fragmentado. Pero, bueno, efectivamente, está por ver cal é a actitude de Podemos en esas circunstancias, que me parece tamén un tema interesante. E outro, lo de los mítines, que hai unha cousa que a mí me parece moi ben, as eleccións andaluzas son as eleccións andaluzas. E non é unha campaña de promoción de Pedro Sánchez, por moita necesidade que teña de facer ahora mismo. O sitio de Pedro era facer un bon debate do Estado da Nación, como fixo, e facer agora unha ronda internacional, como está facendo estes días. O sea, que hai un Partido Socialista andaluz, ¿no? Claro que sí, é un Partido Socialista. Que non tiene nada que ver que hai un Partido Socialista madrileño e hai un Partido Socialista nada non digo porque o que nada non afonda, non? Pero, bueno, efectivamente, as eleccións andaluzas teñen que ter uns protagonistas andaluces, obviamente. Os ciudadanos andaluces non desean outra cousa. Eu non me imagino aquí, cando hai eleccións autonómicas, que o candidato a presidente da Xunta do Partido Socialista teña de sombra constantemente en todos os actos ao candidato estatal. Estes do PSOE están votados a perder. Pero, bueno, a verdade resulta bastante esperpénticas imaxes como as que vimos onte aquí. A Feijóo con Soraya de muleta, máis que tiña ali a pobre sepultada debaixo do seu brazo. E entón, eu necesitar que veña o primo de Zumosol para que che saque as castañas do lume, das cifras do paro, como Feijóo, da non crecimento ou tal, pois, bueno, revela bastante pouco da incapacidade de un propio para ter un proxecto autónomo, eso está claro. Ti tamén pensaches iso, de que levaba Feijóo de muleta a Soraya? Tamén digo outra cousa, por favor, Virgen del Niño Jesús, que Rajoy vaya moitas veces a Andalucía. Cantas máis veces, millor, non? Que vaya a apoiar o candidato que lle fai moita falta, pero que vaya, por favor, todos os días. Non hai ningún torneo deportivo importante que o manteña na Moncloa. Bueno, vexo, traedes moita coña, vos, porque non hai nin o Tour, nin o Giro, nin a Champions, vai poder ir todos os fines de semana, vai ser un placer. A ver, en Andalucía tamén venden o Aso, sei que non hai problema. A ver, Carla Reyes. La gente cuando va a votar con la cabeza y va a votar de manera seria, ¿no? Entonces, pues toda esta anecdotario, ¿no? de mítines realmente no es lo que decide. Creo que el electorado es muchísimo más inteligente que eso para darse cuenta de dónde está la estabilidad, dónde están las soluciones y dónde están las soluciones a sus problemas de futuro, ¿no? Por lo tanto, la puesta en escena de mítines y si estaba más arriba o más abajo, creo que no tiene mucho valor. Eso dilo tamén por Podemos, propostas de futuro. Sei que esta mañá estiveches en almozo informativo que foi a Secretaria de Estado de Presupostos e ela cargou contra as propostas de Podemos, non? Dicía ela que facendo as contas non dan. Non sei se por tamén introducir algo tamén a cuestión de Podemos, que está sempre presente nas tertulias, ti concordas con ela? A ver, concuerdo en que los posicionamientos de Podemos son absolutamente confusos y inicialmente irrealizables, y en la medida en que se constataba esa incapacidad de llevarlos a la práctica se han ido difuminando, ¿no? Yo últimamente no escucho propuestas concretas, ¿no? La ambigüidade, falaba ya tamén, claro, ¿no? Dicía... Sí, ambigüedad, pero en muchísimas cosas, ¿no? Es decir, con respecto a España, en casi todo, ¿no? Xavier e Alba. Bueno, eu, como desde que Pablo Iglesias lle dixo a Cayo Lara que Izquierda Unida se está moi cómodo parapetado detrás de los principios, isto é unha frase de Pablo Iglesias, non miña, non?
e Callo Lara lle contestou, desde o meu punto de vista, con moito tino, que, bueno, uns teñen principios e outros teñen fines, non? E entón parece que o único fin de Pablo Iglesias e de Podemos é ganar as eleccións a calquera precio, sobrepasando, saltando por encima dos principios. Desde que dixo eso, pois eu non me atrevo a evaluar ningunha proposta, porque claro, ti lees o programa, o máis cercano que hai son o documento do programa electoral das eleccións europeas e despois a proposta económica que fixeron con estes dous economistas, non? Son os dous documentos máis concretos que hai. Pero claro, son totalmente distintos, un e outro, e entón, pois non sabemos se cando chega o momento dunhas eleccións xerais, pois botarán mao de outro saco de principios de Groucho Marx para poñer sobre a mesa o que naquel momento hai que decir, non sei, non? Ahora, desde o punto de vista de se son realizables, non realizables, hai algunhas cousas que din que desde o punto de vista da filosofía que din teñen toda a razón. O sea, eu creo que desde España non plantarse ante a Unión Europea para intentar renegociar as condicións, o mesmo que está facendo Grecia, pois me parece que é un error monumental. O sea, que Rajoy se coloque de perfil e ao lado de Alemania, en vez de colocarse intentando, pois... xa nos metemos con outro tema do día tamén, destes días. Reconsiderar pois as condicións do rescate. Home, a Unión Europea acaba de concederle a Francia un aplazamento de 2 anos para o cumplimento do déficit. Pois, bueno, pois por que non podemos nos plantear unha cousa parecida, non? Que seguramente que nos fai moita falta. Entón, a mí me parece que aí estratégicamente o goberno de España ha hecho un recorrido Francia que ya quisieran los griegos haber hecho. Bueno. Quiero decir que las cosas en la Unión Europea se negocian desde su inicio como se negocian, con el poder de los Estados y el peso político y económico que tienen. Entonces, a ver, lo que no puedes hacer... Cada un tenga su responsabilidad. No, pero lo que no puedes hacer como Estado... Sí, Alba tamén, sí, ahora. Lo que no puedes hacer... ¿Remata Carla? Sí, remato. Lo que no puedes hacer como Estado es tener una economía absolutamente frágil, tener un déficit espectacular, una deuda absolutamente insoportable, ser un Estado completamente dependiente de las ayudas de la Unión durante años y años y encima con toda la agresividad y la prepotencia exigir que le condenen la deuda, ¿no? Cuando tienes al lado otra serie de países que están... Más que prepotencia, clemencia. Clemencia no, lo que ha habido es prepotencia. Cuando tienes otra serie de países que lo que han hecho es precisamente cumplir con los compromisos. Cumplir con los compromisos. Yo no estoy de acuerdo con esa teoría de que es Angela Merkel la que manda. No estoy de acuerdo para nada con esa teoría. Es decir, la Unión Europea funciona con un consejo de países miembros que deciden las cosas y las deciden en común. Y efectivamente cada uno tiene su peso político. Si Francia puede negociar es porque tiene el peso político y económico para hacerlo. A ver, mejor, Grecia tiene el peso económico y la confianza de los mercados para poder negociar. Para eso están as alianzas e hai que ver con que nos convén máis aliarnos. Deixa de Alba Nogueira, que está aí agardando pacientemente. Ben, vimos ver. Volvo atrás e acabo onde estaban eles agora. Na cuestión das propostas económicas de Podemos, eu, por exemplo, unha das cuestións que me preocupa, e volvo á cuestión, eu creo que nós nos temos que preocupar do que nos queda máis cerca. E entón, simplemente meter neso de buscar unha palabra. E eu reto a xente a que colla e meta a palabra financiamento autonómico no programa de Podemos e non aparece. Entón, unha forza política que pretende ter un programa económico e que non fala do financiamento autonómico, sí que fala do local, curiosamente. Non é un esquecemento en xeral do financiamento, sino que non se esquece, pois a min me demostra que o que ten é a cabeza, efectivamente, nun laboratorio da Complutense, pero ten bastante pouco que decirnos. Hoxe ainda viña na prensa unha cuestión, un comentario sobre o debate do Estado da Nación e decía los 10 minutos de Galicia e decía os únicos 10 minutos no debate do Estado da Nación donde se falou de Galicia dos seus problemas económicos foi cando interviu a diputada do BNG, porque no resto do tempo estuvo ausente. Eu creo que nós, como galegas e como galegos, deberíamos estar preocupados por eso, por si as forzas políticas teñen un programa de desenvolvemento económico para nós. E enlazando co que comentabades vos,
efectivamente, a participación na Unión Europea, a cuestión de Grecia, basicamente o que está poñendo en riba da mesa é un termo que está utilizando insistentemente Siriza, que é o termo da soberanía. E un termo que non é novo na terminoloxía aquí, porque o levan utilizando as forzas soberanistas moitísimo tempo, e o que se mostra é que nun mundo hiperglobalizado, a única maneira de ter algúns muros de contención a políticas que son extremadamente agresivas no social e de desmantelamento dos sectores productivos é ter soberanía para decidir sobre as túas, digamos, os teus sectores productivos, sobre as túas políticas. E para iso tens que estar sentado na mesa. Quen non está sentado na mesa ten intermediarios polo medio e ten incluso intermediarios lacallos, como é Rajoy, que vai non só de intermediario de Galicia, sino que é un lacayo de Angela Merkel, e en vez de estar sumándose ao carro de Grecia para intentar que haxa unha flexibilización das condicións para España, está intentando botarlle os cans a Grecia, o cal xa é o disparate total. Estar nunha situación semellante e intentar... Cuando pedía fondos estructurales, Grecia no hablaba de soberanía, ni los griegos hablaban de soberanía. Es decir, cuando el uso oportunista de eleccións en Grecia hai 15 días. Pero isto non é, non podemos aplicarle isto a la filosofía cristiana de premio e castigo, O sea, isto non é el pecado e la penitencia, non é eso. No se trata de eso, pero si aplicas el criterio de soberanía, aplícalo para todo. Quero decir que o actual goberno griego se... para pedir... No, aplícalo para todos, pero cambiou o goberno en Grecia, hai 15 días. A ver, Xavier Carro. Eu quero decir que o actual goberno griego non é responsable do que pasou en Grecia fai 10 anos. Si quieren máis soberanía, a ver, agardade vos un momento, que está Xavier na quenda. Perdón, disculpa. En este trío difícil impollarse. Eres o xamón yordo sándwich. Perdón. Decía que o goberno griego acaba de entrar e acaba de coller un país nas circunstancias que o colle, non? E ten a responsabilidade de sacarlo adiante. Por certo, sacouno adiante prometendo plantar de cara á Unión Europea en algunhas cousas que efectivamente son totalmente insoportables. A mí, por exemplo, as palabras do ministro de Economía alemán, máis algo de que teña ou non teña razón, que eu creo que non a ten, son indignantes. O sea, non se pode falarle aos ciudadanos de un país que está sentado contigo na mesa, como dices, como si foran ciudadanos de terceira e con un desprecio que me parece que non é apropiado de un lenguaxe de un ministro, non? E en calquera caso, eu comparto que Grecia leva moitos anos facendo as cousas mal, xa para entrar no euro mentiron nos datos macroeconómicos, todo iso é verdade. Pero non foi Siriza. Efectivamente, pero este goberno acaba de entrar e está intentando buscar unha solución. E podemos darlle moitas voltas, pero cando tes unha deuda moi alta, porque isto é aplicable a unha familia calquera o entende se aplica a súa familia, tes unha deuda moi alta e uns ingresos moi baixos, unha de dúas, ou che perdonan parte da deuda ou che aplazan o pago. Ou tes empleo, traballo para ir ganando algo para pagar a deuda, ou senón tampouco pagas. Entón, polo tanto, desde o punto de vista do conxunto da Unión Europea, a todos nos interesa que Grecia que mellore a súa economía, que mellore a súa xestión económica e dos impostos e dos etc, pero interesanos tamén que, hai que entrar ou polo aplazamento ou por a condonación da deuda. Si parece que o tema da condonación da deuda é un mito imposible de tal, pois hai que ir polo outro camiño. Por certo, o que non vexo eu lóxico é que a un país como Francia ou como Alemania no seu día se lle pode aplazar un par de anos o pago da deuda e non pase nada, e con Grecia é un tema tabú. Pois non será un tema tabú. E depois, pero a mí me parece obvio eso, es obvio. A hora de buscar alianzas, porque na Unión Europea... Pero es un tema de confianza, quiero decir, a ver, si tienes un país que es un país serio, que cumple con sus compromisos y que además tiene unos datos económicos que avalan la posibilidad no solamente la posibilidad, la garantía absoluta del pago, evidentemente, es decir, vamos a ver, tú me prestas a mí 100 y yo te doy absolutamente todas las garantías de que te voy a devolver 120, es decir, me los prestas y no te planteas más. Ahora, si se lo prestas a una persona que no tiene ninguna posibilidad de devolverlo... Todas las garantías non existen. ¿Cómo que no? Non existen. Non existen porque dependen, entre outras cosas, da prima de risco, que depende a súa vez a política do Banco Central Europeo. Seamos realistas. Es decir, un país como Francia me vas a decir que no te ofrece las garantías.
Un país como Francia, ¿cómo que no te ofrece la garantía? Te lo ofrece incluso España, que tiene una industria muchísimo menos pujante que la francesa. Es decir, vamos a ver, yo creo que no hay ningún economista serio que ponga en duda la capacidad francesa para cumplir sus compromisos económicos a nivel mundial. Non vou a poñerme do lado de Francia frente a nadie. Y me encantan los griegos, y no les tengo ninguna manía a los griegos. ¿Cómo salimos da situación? Para nada. Pero hay que ser realista y mirar las cosas enfrente. Pero o debate, como salimos da cuestión? Como salimos? No, pero si yo estoy de acuerdo con aplazamientos. Estoy de acuerdo con aplazamientos. Millóns de personas, eso que está diciendo Siriza, no fondo. Millóns de personas perderon a sanidade, perderon a educación, perderon os salarios. Lo que decían inicialmente era condenar la deuda. Está claro que Siriza fixo un xogo de tira a frouxa para conseguir chegar aos seus obxectivos, e no fondo o programa que asinou é un programa que non é o que quería Alemania, é un programa onde Siriza se compromete a facer unha serie de reformas que non fixo o goberno da dereita e o pasou, que non é culpable Siriza, pero van na idea de aumento do ingreso público, pero tamén de paralización de certas medidas que lle querían impoñer e que eles non están de acordo. Por exemplo, se paralizan as privatizacións, paralízase a subida do IBE... Non se paralizan ao final as privatizacións. Sí. As que xa estaban feitas non, pero as que estaban en marcha se paralizan. As que estaban aínda sin acabar, paralízanse. As que estaban pendentes, paralízanse todas. Paralízanse os desafiuzamentos de primeiras vivendas, se fai un programa contra Proeza. Pero recuerde que son 4 meses, Son 4 meses. Vale, pero a cuestión é que eles teñen que adoptar as medidas, terán que tomar a legislación... Yo estoy de acuerdo con eso. A mí me parece un ejercicio de flexibilidad, decir, bueno, sí, es que evidentemente nadie quiere que Grecia quiebre, ni nadie quiere que Grecia se salga del euro, porque evidentemente el coste político, sobre todo, sería importante, más que incluso que probablemente que el económico, porque el peso económico de Grecia es el que es. Es decir, y no se trata de menospreciar a nadie, es el que es porque es un país pequeño, simplemente por eso. Entonces, yo estoy de acuerdo con flexibilizar y que hay países que evidentemente las velocidades de crecimiento nunca han sido iguales en Europa, nunca, y nunca lo van a hacer. Es decir, tenemos velocidades distintas, por lo tanto flexibilidad toda la que haya, pero eso significa que de una forma u de otra hay que cumplir. Y de una forma u de otra te tienes que comprometer a realizar reformas que permitan sanear tu economía. Lo que no puedes hacer es endeudarte para siglos en los siglos. Ti poñes un exemplo que está moi ben, que é o exemplo de hipoteca, non? Ti imagínate, ahora mismo, Grecia ten unha hipoteca con Europa, non? E está pagando a cuota da hipoteca. Claro, a diferencia é que nunha hipoteca o banco quedase co piso. E aquí que facemos? Nos quedamos con Grecia. Claro, es que, claro, ao final, os países ou os bancos dos países alemanes... Te quedas con el pago de sus habitantes por el resto de sus vidas. Es decir, te quedas con los impuestos... Xa, pero se os levas á pobreza, cada vez pagan menos. Como non los han tenido durante 50 años... Carla, non te coloques do punto do lado dos gregos, colócate do lado de, como se foras o banqueiro, o que Grecia me debe os cartos. Eu son o banqueiro a que Grecia me debe todo. A mí me interesa que Grecia resolva os seus problemas e que os ciudadanos empecen a ter un salario e a resolver os seus problemas, porque senón non me van a poder pagar nunca. Se Grecia é cada ano máis pobre, pois eu cada vez, a mí que me deben pasta, cada vez teño menos garantías de que me van a pagar. Pero claro, eso supone ajustes en esa casa, que es Grecia. Lo que supone no puedes seguir viviendo por encima de tus posibilidades cuando tienes una deuda de ese nivel. Tienes que ajustar también tu cinturón, ¿verdad? Sí, o supone hacer un plan Marshall para que Grecia salga adelante. No, es que no supone un plan Marshall para que Grecia salga adelante. El plan Marshall ya pasó. Lo que supone es que los griegos cojan su economía y la ajusten y tomen esas medidas. A ver, que estamos pechando, a modo de conclusión moi breve. Que para eso escolleron un goberno, precisamente para tomar as rendas do seu país e tomar medidas que podan ir nesa dirección, pero non as medidas que lle querían impoñer, que o único que iban a levalos é unha situación de máis penuria económica e de máis desemprego e de máis pobreza. Entón, eu creo que isto intenta compasar un pouco o crecimento do país, de feito se pon en relación o crecimento ao pago da débeda e iso é un elemento que lle pode permitir ir saindo da situación. E claro que despois xa xente como o noso Rajoy, que se pon estupendo e intenta botarlle os cans e empeza a insultalos, pois bueno, e dices, é bastante patético, sinceramente, que lea toda unha cuestión en clave interna e sin ver as barbas do veciño a remollar
porque as súas o mellor debían estar xa na mesma situación. A ver, Xavier, Nada, eu Sí, que nos queda. simplemente creo que España como país está optando por unha estrategia equivocada, non? E creo que nós, como países do sur, que somos países que sufrimos a crise con máis dureza, que tuvemos que facer os axustes máis duros, pois temos que exixir que as políticas de axuste se frenen, e que aplacen os seus obxectivos. O sea, non pode ser que a reducción dun punto de déficit en un ano en vez de en 3, claro, dito así parece que non é nada, pero que eso significa, o mellor, a perda de moitos postos de traballo, a reducción de salarios de moitas persoas, ou non poder ter unha sanidade de calidade para o conxunto da población, etc. Entón, hai que ponderar as cousas, e eu creo que bueno... No, pero ponderar las cosas significa precisamente que si tú quieres negociar mayores tasas de flexibilidad, también tú tienes que ofrecer algo a cambio. Es decir, si tú no ofreces absolutamente nada y si no ofreces un ajuste en tus cuentas públicas... Sí, unha seriedad e un orden na economía. Es decir, España está en condiciones hoy a lo mejor o dentro de un año de pedir mayor flexibilidad en cuanto al déficit fiscal. Pues probablemente porque se ha hecho ya, ¿entiendes? Ahora, un país que no ha hecho absolutamente nada y que exige esa flexibilidad es muchísimo más difícil. Por eso insisto, el ejemplo entre Francia y Grecia es que años luz. Bueno, años luz. Ben é certo que Syriza entrou cunha expectativa 100 e o acordo que firmou está aí polo 13, non? Pero bueno... Y con muchas fisuras internas ya, fisuras internas. Bueno, mañá volveremos sobre esa cuestión e, bueno, pues todas as noticias que deixe a xornada, deixámoslo aquí, grazas aos tres, a Carla, a Xavier e a Alba, un placer xa sabedes tervos por aquí, a todos grazas por seguirnos mañá a hora de sempre, para analizar como sempre a actualidade que deixa o día, grazas, que descansen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.